to hold on to this love is with an open hand. You told me that the first day we met I didn't understand. Beneath the broad beam boughs your love changed. Hoxe é día 13 de agosto. E o que imos facer é asistir a un ensaio. Sí, un ensaio como normalmente que facemos os viernes e os sábados, de 10 a 12 da noite. Loved for the joy of love itself. We threw our pennies in the fountain. Estamos diante do Colexio Público Cerdeiriñas de Piloño, donde ensayamos, e agradecemos a dirección do centro que nos acollera. Wished for nothing else. Through the crossbeams whispers were heard, undoing in every line. And in the fall you flew, little bird, and you got out just in time. No, pero mira, eu digo unha cousa, cando traballas unha canción que estamos traballando hoxe, o día que estrenas e sona, son feliz. For the joy of love itself. We threw our pennies in the fountain. We wished for nothing else. Eu posiblemente nunca soupeches como nacer o Codo de Piloño. Non ven na Wikipedia iso. Non o peñamos. Ainda que seguimos a facer 19 anos que estamos no coro. Naceu no ano 95, en setiembre, pero máis ben naceu en agosto, a raíz de que veu un sacerdote italiano, e nos dito que era un cura italiano, cortalle, un cura italiano, veu facer a iniciar. Que o enterro era do tua irmá. Da miña irmá. Isto foi o 17 de agosto, do ano 95. Ele estuvo aquí como uns 15 días ou así, e ao cabo dos 15 días, ali, fixo a novena, son 9 días, despois do entierro, e fixo unha novena na capilla de Santa Cruz, ali que hai arriba. Entonces dou uns papeles con cancións, para que a xente cantara. O que se acabou a misa, a xente deu un decir, joe, que agora xa case podíamos facer un coro, oye, por non era mala idea, pois... Empezaron a falar, non? Todos dixeron, bueno, pois hai que poñer unha reunión. Principios de setembro, ao mellor. E dali foi Enrique, a reunión, e máis, al Carmen. E moita xente, mira, ahora mismo, dos que estamos no coro, só quedamos 6 personas das fundadoras, o resto son todos xente que va un novo. Pero dicíamos, e quen poñemos de director, e quen poñemos tal? Bueno, pois ali, decidimos que fora Enrique, porque era o que sabía música, el presentou o voluntario, e nos encantamos. E xuntouse moitísima xente, porque se empezou con 33 voces, que xa eran voces para daquelas. Empezouse a ensayar, pero ao cabo de uns anos, pois, fundeu, por diversos motivos, fundeu, e volveuse a crear novo outra vez, con 9 mulleres e 2 homes. Primeiro con 9 mulleres, e despois entraron 2 homes. E ainda así tiñamos actuacións, que eu non sei, non entendo como viña a xente a vernos. Pero cando bordou o mocho deste, entón non chamabas entrada, claro. Pero nada. Humor doucho. Porque xa veras. Cando che dou entrada xa cantaste. No, por aí cambiamos.
de cada frase, dou-vos entradas. Estamos preparando un curso ao que ainda non nos apuntamos. Ainda nos imos a... Si, un concurso, en Avilés. Ainda imos mandar a solicitud e depois non sabemos se nos van coller, pero bueno, quédanos aí no repertorio. Un pouquinho máis ágil. O primeiro cacho é un pouquinho máis ágil o segundo. No quiero que me cortejen ni... La, la. 1, 2, 3, 1. No quiero que me cortejes ni me saques a bailar, que tengo ya otros amores que me saben regalar. Bailando, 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 bailé, perdí la cinta del pelo y eso fue todo lo que gané. No quiero que me cortejes ni me saques a bailar, que tengo ya otros amores que me saben regalar. Sí, mira, este é o primeiro local no que empezamos a ensaiar. A reunión fixos en Oivas e os primeiros ensaios durante moitos anos estuvemos aquí neste local. Solo que non reunía moitas condicións porque sonaba, tiña moito eco e non era dos mellores locales que tiñemos. Despois, posteriormente, pasamos ao local do fondo, ao cabo dunhos anos, pero tiña goteiras. E tiñamos que andar ca carpeta, esta é unha anécdota das boas, tiñamos que andar ca carpeta e casilla movéndonos porque nos caía agua. E finalmente, gracias a unha profesora que nos axudou, porque celebramos un recital, o primeiro recital que se fixo de coral os fixos na iglesia, no mes de, en pleno diciembre, un frío que pelaba, que non dábamos cantado, entonces unha das profesoras díxonos, como tiñamos o convite no colegio, díxonos, por Dios, que non sei como cantastes, que bateade los dentes, porque hasta os batín eu. Pedídelle autorización ao colegio, e máis ao ayuntamiento, para que vos concedan un local, para que poidades ensayar aquí, porque morredes ali co frío, non podedes estar ali. Pois non sei a distancia que hai, pero hasta Meza debe haber 10 kilómetros, por aí. Despois desde Merza, 15 kilómetros. Pero bueno, con este sueldo de superprofesional. Sí, isto ahora xa vive toda a familia sin traballar. Estou encantadísima, estamos encantados de vidas. Nos con vos tamén. É verdad. Nós tamén. Pero a ser velliña, non si? Nós temos que jubilar. Sí, pero... A ver, eu teño que dicir que... Un canto nos aguante. En canto a convivencia, en canto eso... Eu das perniñas non valgo nada. Por experiencia de estar Eu noutros tampouco non coros, che valgo para nada, cada paso que vou pior. este é un moi bo exemplo, O sea, hai... Hai unha boa organización, hai unha... Penso que unha directiva boa tamén, e a experiencia é moi positiva. Hai xente que vai para 19 anos. Eu fundaciones... Como conseguides manter os Vos? Sí. Onde está o estímulo? O estímulo nos cumpleanos é nacer. Está o estímulo fabuloso. Eu querei... É que estou, non me gustou. A cenas Todo por culpa do coro. é o que pide. Mira, eu vivo na casa sempre. A veces que estamos ali no inverno e que tal, pero muller, para que ten necesidade. Eu agora que con vos cumplín, agora teño que ir cumplir ca outra familia. Días de temporada. Nas nosas cociñas, quentiños, Salir a noite... Bueno, entramos no coro primeiro que che pregunta. Cando é o teu cumpleanos? Ai, non, perdona. Pensei que era María Jesús, non. Este día o intercambio con cos de Moaña, e temos o ano que ven, en xuño, temos os dos primeiros fins de semana, un en Campañó e o seguinte en Castro Diales. Sí, que foron os dous coros que estiveron aquí. Entendan, pero eu se lle fago a partitura é porque
está explicado, nela explícase as alturas dos sonidos. Entonces, ás veces guíanse tamén se vai para arriba ou vai para baixo, se non aprender todo de memoria é difícil. É o que preguntas ti a base de repetir. E se hai cumples? Vale, bueno, teóricamente empezamos moito antes. Sí. Teóricamente non. Como é un día especial, darlle permiso para que marchen. Sobre todo hai unha festa,